Preto de 700 persoas daranse cita na andaina de Noia que se vivirá este domingo. Haberá dous percorridos, un de 15 km e outro de 25. É unha cita habitual no calendario deportivo de Noia e este ano regresa. A andaina 2026, marcada en vermello polos amantes do sendeirismo en Galicia, celebrarase o 22 de febreiro e contará con dous percorridos, un de 15 km e outro de 25. Proba organizada polo Club Trabandainas, en la que colaboran o Concello de Noia e a Federación Galega de Montañismo. E fixemos unha andaina de 15 km moi sencilla, moi fácil de camiñar e apta para todos os públicos. Unha forma de que, así como normalmente este tipo de actividades é un consello médico para ben da saúde, porque promociona a parte do deporte e a saúde, agora vamos a procurar que tamén se enamoren deste tipo de entornos. Intentaremos mimarvos. Para empezar, vos vamos a agasallar con chocolate con churros, para empezar fuerte a andaina. Vamos a ter un día solleiro, así que adeus a chuvia, aínda que con estas tormentas nos vamos a topar cos chans un poquinho encharcados, vinde con calzado axeitado para disfrutar. E o remate da andaina dos 25 km terá lugar un xantar de confraternidade. Esta proba forma parte da Liga Galega de Andainas e da Liga Ibérica de Sendeirismo, consolidándose como unha cita de referencia nesta modalidade. O límite temos en 700 participantes, agora mesmo 770 xa os temos cobertos, e só quedan 30 prazas, non vos demoredes, porque van a sair moi prontiño. Animádevos, entrade en cronoche.com ou senón nas páxinas de Trabandainas, e a por eses 30, acabade prontiño con eles. Esta é a 7ª edición da andaina e a concelleira de Deportes Local, Sandra González, destacou a importancia de desfrutar deste tipo de iniciativas para incentivar a práctica do deporte e dar a coñecer o territorio. Nos sumamos e queremos apoiar este tipo de eventos que aunan deporte, aunan pois o fomento das actividades no exterior de xeito saludable e tamén sirven para visibilizar o noso patrimonio natural. Camiñar por numerosos sendeiros polo monte, logo visitaremos tamén varias aldeas rurais e volveremos ao centro do pobo rematando no mismo punto de inicio. O punto de saída será o IES Campo de San Alberto. O vogal da Federación Galega de Montañismo, Enrique Freixeiro, puxo en valor a importancia desta proba no calendario oficial. Inicia a Liga Galega deste ano 2026 que esperamos que se xa tan boa como do ano pasado. Van a ser 15 probas que comezan esta en Noia con 25 km e teremos probas de 25, de 50 e de 100 km. O ano pasado foi un éxito, o desenvolvemento é impresionante. Cada día temos máis xente, cada día hai máis probas e tamén hai máis demanda porque bueno, é unha actividade accesible, aberta a todo o público. As prazas para participar nesta andaina Noia 2026 están a piques de rematarse. A proba terá lugar o domingo 22 e conta tamén coa colaboración da Deputación da Coruña, Deporte Galego e Cruz Vermella de Noia.